hoxe, ás horas que son, non temos chamada da empresa para negociar, vale? Entonces nós seguimos co calendario previsto. Hoxe ás 10 da noite todo o mundo na nave, porque temos que sortear os servizos mínimos de mañán. E máis acordar as movilizacións que faremos a partir de mañán, que xa vos adianto que vamos a sair en manifestación ás 11:30 da mañán dende a Rúa Tarragona ata aquí, ata a Praza do Rei, vale?